contamos con presencia de 3 grupos: Tarambainas, o Coto e a Subir. Queremos agradecer a presencia do concejal Pablo Iglesias de Participación Ciudadana. Pablo Estevez, perdón. Sin máis, comenzamos. Tarambainas, que se merecen un aplauso moito máis grande. Veña, un aplauso para elas, que son rapazas moi pequeniñas e son fantásticas, que o fan moi ben. E agora pues vai a baixar, vai actuar o grupo de Ocoto, de Cabral do Carvallal. Vale, un aplauso para eles.
os componentes da agrupación Centros Culturales acompañado da presidenta da Asociación de Valladares llevamos a facer entrega de un diploma aos 3 grupos que actuaron esta tarde. Entonces pedimos unha parexa polo Coto, unha parexa por Asubío e unha parexa por Tarambainas. Por favor, que veñan, que lles entregamos un diploma. Agradecer al Centro Cultural de Valladares por su acogida y para poder celebrar este 20 aniversario del encuentro folclórico. Agradecer al Concello de Vigo y disculpar al concejal que tuvo que salir a otros barrios. Sin más, hasta la próxima.